Ola de novo, xente de ciencia. O principal protagonista das carballeiras galegas é o carballo común, unha árbore caducifolia de gran porte que pode acadar ata os 40 metros de altura, aínda que os que atopamos aquí chegan hasta os 20 e 25 metros de media, como podedes ver. O seu xénero, Quercus, procede dun vocablo celta que significa árbore fermosa. Robur, o epíteto específico do seu nome científico, fai referencia á súa madeira, dura e resistente. Como vedes, as súas follas son de cor verde escuro pola face e algo máis clariñas polo envés. Teñen lóbulos pouco profundos e redondeados e están unidas ás polas a través de curtos pecíolos. Nalgunhas apreciamos estas manchas brancas que ás veces cobren toda a face da folla. Trátase dun fungo parasito, o oidio do carballo, que infecta un gran número de árbores na nosa comunidade. O froito do carballo é a landra, un aquenio de cor castaña parcialmente cuberto por unha cúpula a modo de casco. Neste caso, únense as polas mediante pedúnculos longos, característica que permite diferenciar esta árbore doutras especies de carballos tamén presentes nas fragas galegas. Non as confundades con estas outras estruturas que tamén aparecen nas polas dos carballos. Neste caso son bugallos ou carrabouxos. Son estruturas defensivas que forma o carballo cando un parasito, neste caso unha avispiña, pon un ovo nos seus brotes. A árbore construe os bugallos para illalos, sen saber que, en realidade, lle está proporcionando acubillo e alimento. Sabedes que a forma do bugallo depende da especie parasitadora? Sí, como escoitades. Este bugallo, por exemplo, que é moi pouco frecuente nos bosques galegos, de feito, é inducido por un himenóptero chamado Andricus foecundratix no mundo científico. Este outro chamase bugallo de canica e é inducido por unha avispiña da especie Andricus collari. Este, en cambio, forma o carballo arredor dun ovo dunha avispiña do mesmo xénero, Andricus, pero nesta ocasión de apelido Quercus-tozae. Fixadevos que bo sitio ten o imago da avispiña para medrar, así calquera. E mirado o interior deste outro con atención. Efectivamente, parece que a algunhas formigas chamadas arborícolas tamén lles gusta cubillarse aquí dentro. Estas formigas aproveitan o buratiño que fai a avispiña ao saír para entrar e ocupala. O tronco dos carballos serve de soporte para numerosos habitantes das carballeiras, cos que establece unha relación de comensalismo. Fixadevos como gabea esta hedra tronco arriba. Sabedes como o consegue? Grazas a estas raíces adventicias que ten por todo o talo e que lle axudan a agarrarse á superficie sobre a que medra e elevarse ata 50 metros de altura, nada menos. Outra das lianas que podemos atopar nas carballeiras son os chuchameles, cunhas flores amarelas nunhas ocasións, brancas noutras, moi visitadas polos polinizadores do bosque. Neste caso, é capaz de ascender polo tronco das árbores grazas ao seu talo flexible que se vai enrolando arredor del. Unha estrategia similar ten esta planta gabeadora chamada escornacabras, prima irmá das patacas e os tomates. De feito, fixadevos na súa florciña, tan parecida a destas hortalizas que forma parte dos nosos platos. Estes son os seus froitos. Son coma tomates moi pequeniños que se porán de cor vermella e que resultarán do máis apetecibles. Pero, coidado, porque son venenosos para nós. Non así para algúns paxaros que se alimentan deles e axudan a dispersar as sementes cos seus excrementos. Vemos na norza unha terceira estrategia gabeadora. Esta liana, que gusta dos claros das carballeiras, presenta estes taliños finos chamados gabiáns, cos que se agarra aos troncos. Cando a cortiza dos carballos está algo menos ocupada, tamén poden medrar musgos sobre eles. Pero mirad estes carballos. Parece que o musgo só lle gusta unha parte do tronco. Imaginades por qué? Os musgos son plantas sen verdadeiros órganos e dependen da humidade ambiental para vivir. Ese lado do tronco no que medran está orientado cara ao norte, cara á zona sombriza da carballeira, garantindo así un ambiente fresco e húmido. Sabendo isto, cando paseedes por un bosque, saberedes orientarvos, sinxelamente mirando onde medran os musgos. Neste tronco, o musgo ten compañía, pero, ollo,
que isto é un lique, organismo que resulta da simbiose entre un alga e un fungo, e quizáis tamén dun leve do segundo investigacións recentes. Nesta unión vital para todos eles, a alga realiza a fotosíntese e aportalle materia orgánica ao fungo, mentres que o fungo é o responsable de obter a materia inorgánica. Vamos, que o fungo fai a compra e a alga encárgase da cociña. Este é un lique foliáceo, con aspecto laminar. Pero nas carballeiras tamén podemos atopar liques fruticulosos, como este, que leva por nome precisamente lique do carballo. Uns e outros só medran en lugares con pouca contaminación. Está claro que aquí, nas carballeiras das nosas fragas, o aire é limpo e puro. Se baixamos a vista e botamos unha ollada por debaixo dos carballos, podemos atopar esta planta tan empregada na cociña. É o loureiro, unha árbore de pequeno tamaño, con follas perennes, máis ou menos duras, dunha intensa cor verde escura e cun recendo que alimenta. Os seus pecíolos teñen unha cor avermellada e os seus froitos son estas baias carnosas que tornarán negras cando maduren. Parecense ás olivas, e, aínda que menos consumidas, sí que poden empregarse como guarnición e para dar sabor aos asados. Incluso nalgunha rexión de Italia se empregan para preparar o licor coñecido como laurino. Acompañando os loureiros no sotobosque temos esta outra planta que nos lembra o Nadal, o acibro, unha arboriña perennifolia con follas duras, coriáceas que dirían os botánicos, de cor verde brillante na face, mate no envés. Non todas as follas son punzantes, tamén existen follas de borde liso, especialmente naquelas plantas máis xovenciñas. Moi característico é o seu froito, unha drupa vermella do tamaño dun guisante que aquí aínda non coloreou. Coidado tamén con ela, porque é moi tóxica para as persoas. Así que, xa sabedes, só se mira, non se toca. Tampouco debedes probar as baias da xilbardeira, arbustiño que tamén vive no sotobosque das carballeiras. Esta planta non ten follas, pois isto que vemos nos talos son falsas follas. En realidade son talos aplanados chamados cladodios, e como vedes rematan en punta. Coidado con pincharvos se ides despistados. De feito, a este arbusto tamén se lle chama rascacú. Deixo a vosa imaginación a orixe de tal designación. As baias, estas esferas de cor vermello brillante, nacen na parte de abaixo dos cladodios. Parecen froitos que medran nas follas, pero lembrade que os cladodios son talos. E atentos cos pinchos, porque nas partes baixas das carballeiras medran tamén as silvas, que poden chegar a formar verdadeiros entramados que, por outra banda, serven de acubillo e protección a moitísimos animais do sotobosque. Fixadevos nesta pincharada común, que a primeira hora da mañá precisa de quecer o seu corpo ao sol e que mellor forma que facelo sobre unhas follas de silva. E como vedes, as súas flores tamén son moi visitadas. Claro que, grazas a estas visitas, no verán podemos deleitarnos coas súas saborosas moras. Xunto coas silveiras ou sen elas, o solo das carballeiras tamén pode estar completamente tapizado por fentos. Un dos máis habituais é o fento común, porque medra ben a sombra dos carballos. Ademais, soporta ben as variacións das súas necesidades ecolóxicas, carece de depredadores e posúe un rizoma, ese talo subterráneo do que nacen as frondes, cunha gran resistencia ao lume. Mirando cara onde pisamos, podemos atopar estas flores violetas que parecen paxaros apoiados na planta. É por iso que se les chama paxariños. Eso poderedes atopala nos bosques do cadrante noroeste da Península Ibérica porque é un endemismo desta rexión. Pero esta non é a única herbácea con flor que atopamos nas carballeiras. Mirade canta diversidade de cores nos aportan esta carpaza ou este chaguazo, o que tamén se lle chama herba de ouro. Que nome tan acaído, verdade? E fixadevos, parece que non somos os únicos admiradores por aquí. Mirade como está disfrutando esta abelliña, e a de pole que leva nesas súas patiñas. Claro, que algo ten que deixar para esta señorita dos brañais, que é como se lle chama esta preciosa bolboreta das nosas fragas. E mirade tamén que cómoda está esta araña globosa, quizáis esperando a súa próxima vítima. E que me dicides deste pequeno saltón do xénero Antaxius? Que ben está tomando sol sobre a flor da herba de ouro. E canto máis miramos, máis vida descubrimos.
Canta diversidade temos nos nosos bosques e canto debemos coidala.